En 2025, a GACA consolidou o seu papel como voz organizada do cooperativismo agroalimentario galego. Unha entidade con 37 anos de traxectoria, 97 cooperativas socias, máis de 28.000 persoas cooperativistas e preto de 6.000 empregos directos. Unha rede cunha facturación conxunta arredor dos 2.330 millóns de euros e cun impacto directo na economía, no territorio e no medio rural. O 2025 foi tamén un ano especialmente exixente para o sector. A revisión da PAC, a presión normativa, as enfermidades animais como a dermatose nodular ou a gripe aviar, os lumes de agosto, os aranceis dos Estados Unidos e a evolución dos mercados marcaron un contexto complexo. Neste escenario, a interlocución e o acompañamento resultaron fundamentais. A GACA mantivo unha intensa actividade de representación institucional. Participou nos principais espazos de análise e seguimento das políticas que afectan as cooperativas, trasladou propostas ás administracións e traballou arredor da futura Lei de Cooperativas de Galicia. O obxectivo, contribuir a unha norma máis útil, máis participada e mellor adaptada á realidade do sector. A lectura sectorial de 2025 combinou sinais de mellora cos retos de fondo. O leite mellorou a súa rendibilidade, pero mantén unha preocupación estrutural. A perda de explotacións. O vacún de carne rexistrou prezos históricos. A industria agroalimentaria cooperativa mantivo niveis estables, nun contexto marcado tamén polo peso crecente da marca de distribución, mentres outras producións afrontaron impactos climáticos, presión normativa, enfermidades animais ou tensións de mercado. Xunto á representación, a GACA reforzou o acompañamento directo ás cooperativas. En 2025, prestou apoio fiscal, laboral, contable, administrativo, técnico e de calidade a preto de 100 entidades. Un traballo especializado que se traduciu en impostos presentados, nóminas tramitadas, consultas atendidas, informes elaborados e asesoramento directo a explotacións. Servizos concretos para mellorar a xestión, a seguridade e a capacidade de resposta das cooperativas. A formación e a comunicación completaron esta actividade. Máis de 2.200 horas formativas, accións da rede Eusumo, cursos especializados, publicacións, revista, web e redes sociais permitiron compartir coñecemento, informar ao sector e facer máis visible o modelo cooperativo. A GACA participou tamén en proxectos orientados ao futuro, economía circular, valoración de subproductos, descarbonización, digitalización, cooperación transfronteiriza e innovación aplicada abriron novas oportunidades para as cooperativas agroalimentarias galegas. A GACA representa, acompaña e impulsa o cooperativismo agroalimentario galego.